E pus chegar a casa e topar o que teño ali de Orbios. Lizardo! Boa noite, Sol. Pero, que lle pasou? Mi madriña. Pasou un trator por río, oiga. Que va, home. Generosa, como metemos comazos, carai. E digo así, tan tranquilo, non pasou nada, Que lle vou facer? Porque normalmente, cando Malla Generosa ven alterado, Usted debe estar enfermo, Bueno, chaparrachao, mire, estas alturas xa uns comazos máis ou menos tanto me ten. Pues nada, Pero que hoxe veño contento. Hello. Hoxe veño moi contento porque adicou o rei, carallo. Caramba. Adicou. Un monarca, Jubilouse. un monarca. Un mona, jubilouse. A ver, ahora tamén xa tiña unha edade, hai que ir... Amigo de edad, amigo. Ah. A mí o que me gustou foi o discurso. Hai discurso. Botoulle un discurso de carallo, Falou ben, sí. Como falou, Home, pois conte aquí a esta xente de que falou logo o monarca. Falou de que a xente maior teñe que deixar paso aos máis novos. Está ben? Eu estou completamente de acordo con ele. Eu tamén, E máis, vou adicar de generosa. Que di? Ande. Non digan tonterías, home, non digan tonterías. Que vai a dedicar de que máis... Dixo tonterías, que xa lle dixen a ela. Por eso me zuscou. Pero é o que lle queda. Hai que ir cos tempos. Xa, Xo dixo o rei. E o rei hai que facerlle caso, que il sabe. Pero, vamos a ver, señor Isardo, o rei. O rei is a holiday. Saludos, Roberto. Vamos a ver, o rei non diría eso, a ver, o rei, o único que fixo o rei foi cederlle a corona ao seu fillo. Pero non dixe nada de... Que non, usted non se entera, cara. Como que non me entero? Il saleu na televisión. Xo sei. E dixo que a xente maior tiña que deixarlle paso á xente máis nova. Xa, vale. É que E teño... xa que estamos na televisión, eu vou fazer o mesmo. Bueno, pero non dixe nada de que había que deixar as mulleres, nin había que... Fama, favor, póñase aí para un lado, deixeme o seu sitio. No, disculpe, este a miña mesa da miña consulta, non me vou de... Póñase aí para Vale. Vou botar o discurso. Pero que vai consultar usted oro, que fai, home, Quíteme esta merda daqui. Paxariño, cabi. Pero se va... Pero... Bicho, pome aí o hino. Paxariño. Mulleres galegas, xa levaba moito tempo pensando nisto. No meu último cumpleanos, mentre soplaba a tarta... Que faz? Soplar as cervelas. Soplas a tarta e chela do cuspe. Por que non te callas? Ve, corta aí un momento. Corta aí. Este non se corta aquí en directo, caramba. Vamos a ver, son o rei fago que me dá a Hanami. Cala un pouco. Vale. Fabicho, por favor. Mulleres galegas, xa levaba tempo pensando nisto. No meu último cumpleanos, mentre soplaba as velas, co Tobi, o meu can, decateime de que era necesario un cambio na miña vida. Aí fora hai unha nova xeración de xente preparada que pide paso. Xente cariñosa e obediente. Así que decidín abdicar da muller. Ala, vai. Xa lle dei as gracias a Generosa polos servicios prestados. Agora é hora de que pase outra máis nova. Ande. Póñaseme para e dicir tonterías. Por favor. Usted o que ten que dedicar é da taberna que se mete aí no bar de Luis toda a tarde por solvente dicir aquí tonterías. Me fago favor. Que non, home, que non, que teño que nombrar a heredera. Pero que heredera, nin que heredera. Me pon de Que, vai. non vos levantade de rigún ou que? Quen lle vai subir? Teño terras e vacas, teño un tractor. Sí. E unha asadora, teño unha Bertolina. Ande. Usted... Teño unha gana de esa tarta, pero díximo... Usted o que non ten é conocemento. Ande, veña para acá, séntese máis. Podo tocar, que me séntese encende máis, má cabeza. por favor. Mire, vamos a fazer unha cousa. Voulle... Dios, arrobei as recetas todas. Que eu lle? Voulle recetar unha pomada para que bote nas feridas da cabeza a pomada esta. Así que colle unha pomada, váiseme para a casa, bota a pomada e durma a mamona. Que me parece a min que se pasou usted un pouco. Que non podo ir para casa, que Generosa ainda está ali. Joder, pero... A ver, vamos a ver. O tema da sucesión esta, non viu no periódico, isto tarda uns días, isto non é así, se cada este final de mes non hai rei, xa dixeron no telediario. E usted na casa se vai a ver sucesións exactamente, tarda un pouco, entendo.
Claro, teño que lle presentar a nova muller a Generosa, carallo. Para que lle explico onde jarda as potas e os meus calzucillos e os cartos. Claro. Ten que lle explicar. Claro, efectivamente, eso é o que te quería dicir eu. Claro. A ver, ten que haber un... Isto chamase traspaso de poderes, entendes? Trasvase de muller. Claro, traspaso de poderes. Pois nada, mire, vai a receta esa pa pomada. Sí. E voulle recetar tamén un calmatín. Calmatín. Sí, voulle recetar calmatín porque se cadra Generosa está vendo luar, non? Sí, ya la veo siempre, non Claro. pierde uno. Pues está- Encántalle falloso. Teño que mirar a ver se ya un paquete, que a Se leve. está vendo... Sí, Se ve que ya leva, pero venda ya. que a leve, cara. Bueno, pues nada, mire. Vaille aquí tamén o calmatín porque se está vendo luar e viu as burradas que dixo. Sí, sí. Vai non mallar outra vez, así xa Bueno, toma onde camiña xa non lle doi tanto, vale? Daquela marcho que vou mirar a ver como dou as chaves. Pero oi, vamos a ver, Son 200 euros, ainda por riba que me cacharrou todo, mire. Ah, non se preocupe que cando teña a nova muller, xa ven ela por aquí xa lle paga. Venga, págame usted, me faga o favor, Pero usted non escoitou o que acabo de decir. Ten que informarlle primeiro Generoso onde jarda os cartos, que eu non o sei, Oye, depois que- xa lle paga a ela. Usted non se Nin preocupe. con monarquía, nin Usted señora. tranquilo, que Anda, usted cobra, vale, hombre. venga, Dios, mire que ten por aquí todo. Cabres Chao. todo. Oi, Lucía. Que tal, Lisardo? Saúde na... Perdona aí que... Diche, Diga, diga. Ti non queres ser heredera, ti. Home, así, en principio non. Teño vacas. Teño vacas. Ainda si foran cabalos, ainda negociábamos. Vendo as vacas e compro cabalos. Pero, Lisardo, está generosa, mirad, dame, por favor, como Home, ti fai? tamén te quería pillar eu. Que me quere, que me quere? Xa que te no medio, vouche dicir unha cousa. Dígame. Mira, eu na miña vida xa levo conocido 4 presidentes do goberno. 3 papas. 2 reis. Pero creo que eu e estes todos que están aquí só conocín un presentador do lugar. Muy ben. E pillas. Pillas por onde vou. En contra de todos los insistentes rumores que hai na... No Twitter. Sí, non abdico, Non abdico. Seguiremos aquí. Pois Cuida. non adicar, non adicas, pero vai sendo horas, Vamos, Lisardo, salúdeme a Generosa. Será saludable. Estará contenta.